Eu son Laura Noia e hoxe traio-vos Exogamia 0.3. Este libro, dentro del, ten outras moitas historias e hoxe veñamos a resumir algunhas delas. O primeiro capítulo que vou a resumir titúlase Natural. Neste capítulo, o protagonista é un home que se dedicaba á caza ilegal en Chernóbil. A primeira vez que foi, ia dubidando por que fora, pero cazou un cervo con 14 puntas nas cornas e fóronselle as dúbidas. Volveu 2 veces máis cazar a un lobo e logo a un lince. A última vez que Juancar foi aló, ia buscando un gran bisonte que lle encargara un multimillonario paquistaní. Cando chegou alá, seguiu as indicacións que lle dera a empresa. Estableceuse nun sitio a esperar a manda de bisontes, ao oíla lonxe acercouse máis para velos pasar por segunda vez. Cando iba a terceira, xa tiña localizado o obxectivo e, como sempre, apartou o casco para ver ben pola mirilla do fusil. Desta vez picouno algo na meixela e días despois Nacho vén de falar cun piloto recén contratado pola axencia e vai falar co xefe da axencia. Este dille que o piloto tense que recuperar para os próximos torneos, mais o piloto dixo que non vai volver a competir. Quedou traumado polo que lle fixera ao seu compañeiro. Entón o xefe, cun tono particular, preguntoulle se sabía que para iso había solución. Lucía acababa de despertar cando soou o teléfono. Era o comisario Duarte e díxolle que fora á comisaría. Ela vestiuse rapidamente e foi nun taxi. Unha vez alí, el díxolle que xa aparecera a súa filla Sarai, que estaba ben, pero que non se lembraba de nada dos últimos 8 meses. Antes de ir a vela, ofreceulle unhas pastillas para olvidar o mal que o pasara estes últimos 8 meses. Ana estaba agardando por Xoel, o que era o seu mozo, pero traizoárao con Eva. Cando por fin veu, mostroulle unha caixa de pastillas e dixo que nuns minutos o ia olvidar e ofreceullas para que el fixera o mesmo. Gallard era un escritor que estaba en Escocia. Un día enterouse que en Estrella del Mar, que era un antigo barrio rico da costa de España, había un lugar de apostas e decidiu ir. Alí chegaban todos os días pateras con moitos inmigrantes. Foi nun voo clandestino. Alí viu unhas persoas que iban avisando á xente que ia comezar a aposta. Aló no mar víanse 4 ou 5 barcos e un cento deles atrás. As persoas apostaban a ver que barco chegaba á costa. Ramón Caride naceu en Cea, Ourense, e vive en Cambados. É biólogo e profesor de ensino medio. Dende 1986 ten publicado dúcias de títulos de narrativa, con novelas como Soños eléctricos, 1992, Premio Blanco Amor, Sarou, 1997, Premio Café Dublín ou Frío Azul, 2007, Premio Lueiro Rei. Este libro non me gustou moito, pero bueno, eso son cousas miñas, aínda así, anímovos a lelo.